Ola, imos ver neste pequeno vídeo tutorial a instalación dun programa en Ubuntu. O programa do que se trata é un programa de revelado digital. Así que imos ao apartado de software de Ubuntu e aí imos facer a procura do programa Darktable. Aquí temos varias opcións, imos escoller esta que é a que está mellor valorada, pensamos que iso vai ser bo, e damos o botón de instalar. Isto temos que autenticarnos para dar o contrasinal que dá acceso á administración e vemos que rapidamente o botón de instalar ten unha barra de progreso e axiña temos o programa instalado, xa apareceu aquí na barra de tarefas. Imos abrilo para que vexamos en que consiste este programa. É un programa, como dicía, de revelado digital. Ten os típicos apartados típicos deste tipo de programas. O máis coñecido seguramente sea o de Adobe de Lightroom, decir que o Darktable, sendo software libre, como mínimo igual de bo, e en algún caso hai algunhas opcións que nin sequera o Lightroom ten. Ben, isto foi todo, un pequeno vídeo tutorial para ver como temos instalado o programa no Ubuntu. Adeus.